Vamos a escuchar las cebolas, ¿no? Sí, hai que fechar, hai que fechar. Aí veñen os mariñeiros, aí veñen os mariñeiros, cantando nas súas dorniñas, cantando nas súas dorniñas. Veñen de moi lonxe todos, de pescar moitas sardiñas. Ai, os meus amores, ai, os meus amores. Non quero que saia máis, que a noite traiga pesar. As cintas empecé máis ben en Suiza, ali os compañeros tiñan xa radiocassette, entonces xa tiñan cintas, empezamos a quitar cintas ali, no Centro Cultural en gallego, pois tamén tiñan cintas ali. Marchei para a migración con 16 anos para Alemania. Foi chegar ali e mirar aquel boom de música por todos os lados, e claro, nos sorprendía muchísimo. O primeiro que fixen foi comprarme un tocadiscos. As cintas o primeiro que fixen foi cando cheguei a Holanda nos 70, foi comprar un aparato que tiña, era radio cassette, que iba todo acoplado. E logo puñas cintas que ibas grabando. E entón iso che daba alegría os domingos, pola mañá te levantabas, tiñas que facer a habitación ou se vivías en piso compartido, e puñas música. Entón iso era, puñas música española. Coño, que fora, calquera cousa valía. Entonces cada un levaba para ali as súas cintas, as cuales despois intercambiábamos ali para levar para as súas casas, cada un, sobre todo música galega. E bueno, cada vez que escuitabas unha gaita, bueno, saldaban as lágrimas a todo o mundo, que aquilo era un valle de lágrimas. Música gallega, aunque fuera de las orquestas, hasta tenía cintas de orquestas, que ponían el trabajo y me entraba la llorera por la morriña. Mandous como fosen os ventos, a roda. Había un ferrolán que morreu non hai moitos anos, que se chamaba, ahora es que me pillou, que fixo a canción do tren. Y un día me dice, gallega, escucha, este es tu paisano. Y digo yo, ¿mi paisano? ¿Y quién es este? Antes do Barro, eso. Que se fixo, ese foi un valiente, porque ese en plena ditadura fixo a canción do tren que cantou en galego. Cando estaba en Menorca non conocía música de Andrés do Barro e conocina ali. Que iso tiene narices. Me leva polo meu camiño, trin vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destino. Alguén pode ser que me espere na estación, a terra da felicidade. Pero o da canción de Julio Iglesias, do Canta Galicia, iso tocaba en todas as discotecas. Canto a Galicia, berrando meu pai. En toda la discoteca estaba Borriquito como tú, y claro, los alemanes me preguntaban qué era eso, Borriquito como tú, y yo, bueno, Borriquito como tú, no sabían ni cómo explicárselo. E claro, non é nada fácil pasar o Borriquito como tú ao holandés. Eu lle explico a cajera como é o Borriquito como tú, e expanderon a rir todas. Que eles non se imaginaban que era esa frase, que era un cabalo pequeno, un burro pequeno, que era como a ti, se mataron a rir ali, ¿no? Pobrequito como tú, que no sabes la U. Pobrequito como tú, yo sé más que tú. Cancións prohibidas en España. Había un grupo andaluz, Jarcha, cuando grabaron o disco donde el poeta andaluz o así, eso oíase todos los días. Pero eso tamén debía ser polo régimen,
Holanda era un país con moitísima movida en contra de España, non? Entonces, pinchaban continuamente ese disco, donde los hombres e tal, e a mí, bueno, a verdad que me emocionaba, claro. E despois chamaba a España que me mandaran música española, e me mandaban a que me podían mandar, non? A región de Ourense vin unha cinta de casé dos Tamara. E entón o que fixen foi escribirlle á región Ourense, pedirlle pagada por reembolso, e pa. Entón aquilo o puña todos os domingos, era o concierto, que eran 12 cancións, donde os Tamara facían adaptacións de música que non era galega tamén. Queredes oír un cochiño desto? Pois lo vou oír. Bueno, este aparato debeu valer naquele tempo, creo que 200 e pico de florins, ou 300 quizá. É un aparato solamente leva cassette, non ten aparato de radio, non ten nada máis que o soporte para casetes. Las olas y el viento y el frío del mar, el frío de tu alma me hacen temblar, el tiempo y la arena no me dejamos ver. Pois foi cando se pasaron dos casés grandes, con esas rodas grandísimas que levaban ao mellor, o que sei, 1000 metros de cinta. Daí foi cando se pasou a cinta esta pequena, que foi realmente foi o boom cando todo o mundo en unha palabra, aparcamos os discos e empezamos todos coas cintas. Pois había unha tienda en Porriño de música, en algunha gasolinera que outra tamén as había. Comprabas en Porriño, agora xa non existe, que había unha cadenita que vendían cintas que se chamaban Musical 74. Ou ibas a algunha festa e a veces había orquestas que vendían a música, comprabas tamén sempre algunha cinta, sempre traías algo. Julio Iglesias tiña aquí, concretamente nesta, precisamente nesta de Julio Iglesias, ten a canción de Baila Morena, de Baila Morena, baila... Nos gustaba moito, de Camilo VI, Morir de Amor, que non sei se está nesta, tamén me gustaba moitísimo esa canción de Camilo VI. Radio Casé mandou o meu amigo Fernando de Alemania, ou Motruxo, mellor dito, non o comprei, non, Motruxo un Radio Casé que era dunha platina sola, empecé a comprar cintas a escuitalas nesa Radio Casé que me truxera o meu amigo Fernando de Alemania. Mi Walkman era un tocho así, amarillo limón, que destos que te pesaban así, vas de medio lado, pesaba más el Walkman que uno. Este sí, pa, ahora traio este que este sí que vai a funcionar, xa mirarás. Pues este Radio Casé xa debe ter polo menos de 30 anos para arriba. Compraron na Pedra, fun a buscalo a Pedra e o máis meu irmán, e compráramos pilas e xa viñamos escutando música con el encima do ombro. A ver se temos suerte. E a ver que vai salir de aquí. Hai que regular os límites. E isto vai ser da década, non? Sí que funciona, funciona ben, a ver se funciona esta. A ver. E xa fai tempo aquela que compráramos da París de Noia, mira, a ver, ainda cantaba a Pepi aí. A ver se funciona ese. Funciona ese. Este ritmo caliente. Mira, Luis Cobos, que tanto che gustaba a ti. Sí, un gran director. máis de 40 casés cheguei a ter no coche. Si no R14, cando tuve un R14, bueno, máis de 40. Xa me facían tanto ruido nas portas que ao final xa se daba con goma, porque facían moito ruido, cousa que non me gusta, que un coche teña un ruido. Mejor collía un coche en Portugal e tiña que ir a Coruña a levar pescado, entonces era día e noite con música, claro, porque é a única maneira de extraerte un pouco.
para que non se me estropearan, metía unha cinta que era para limpiar. Se collían polvo, ademais, dabaslle un... Tiñan un produto como acetona, non sei que carajo era aquilo. E daballe as cintas para que estuveran limpiñas e sonaran ben, sabes? Esa cinta tamén a tiña. En el AX tenía mis cintas allí todas. En el AX, ese coche, si hablara. Dependendo de onde fora, ya que poñía ese tipo de música. Para venir al sur. Por si acaso se acaba el mundo, todo el tiempo de aprovechar. Corazón de vagabundo, voy buscando tu libertad. He viajado por la tierra y me he dado cuenta de que donde no hay tierra, el amor se convierte en rey. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor iré donde estás tú. Sin amantes, ¿quién se puede consolar? Sin amantes, esta vida es infernal. Venga, arriba. Venga, sube. Dana. Estoy aquí. No te veo. Estoy aquí. Entra. Ven, ven. Mira, que vamos a ver una cosa. A ver. El casé, el primer casé. Este es un Sanyo ya. Eso ya era hablar palabras mayores. Mi hermana compraba y yo le mangaba. Empecé así. Y después me dedicaba a comprar y a grabar, claro, porque el presupuesto no llegaba. Ao final, le comprabas casi todas en blanco, vírgenes, e logo grababas. Eu non fun moito de cancións originales, porque iso cansábame. Que sempre nas cintas, ao mellor tiña 8 ou 10 cancións, pero a veces solías gravar noutra cinta para todas as que che gustaban, sabes, as máis... Escuchaba esta canción y decía, tengo que grabar esta canción. Y cuando me era la ocasión, cogía, tac, esta, va. Tiñas ese margen, pois para gravarla con un poquinho de técnica, gravábala ben. Gravábala ben. Logo intercambiábamos unhas por outras e ao final a boa música sempre era a que perduraba. ¿No te gustaba la cinta entera? Pues nada, el truco del almendruco, coger el papelito para poder grabar y se metía en la pestañita aquí, en la que quisieras, claro, la cara A o la cara B, porque una es para cara A y otra cara B. Y entonces, cuando fueras a grabar, o sea, dejaba grabar. Ese era el truco del almendruco ahí. Mira, tú fíjate. Mejor invento que el papelito. Esparadrapo. Aquí sí que... Para pasar la cinta de un lado a otro, cogías y empezabas así, porque si no era un coñazo. Y después las cintas eran para grabar de 60, de 80, 120. Esta é unha persona que hai en Atrio que se chama Nel, e tú lle pedías el música, te apagabas, e che facía grabacións. As que facía para min, puña o meu nombre, dedicadas para Giraldes ou para Xiraldes. Aquí está un congreso de Fraga que a Tringa, o que grabou ese disco, El negro de Jordi Dan, Alabamos, La Hurtado, Bertín Osborne, Pimpinela, Chiquitete. É unha música que ele me grababa por ter de todo, pero verdadeiramente eu non me... Esta música non oía moito. A mí me gustan, ao mellor, bandas sonoras de películas, que as teño tamén, de versións de temas de películas do oeste. E teño un aquí que esta é entrañable, non? Esta é unha cinta
que gravamos cantando os amigos que nos reuníamos para tomar os viños os domingos. A veces íbamos a casa dun, outros días íbamos a casa doutro, comíamos os chourizos, tomábamos un viño e despois cantábamos a doer. E ocorriuseme gravar unha cinta, isto debe haber xa, non sei, ao mellor 20 anos ou máis. E conserveina, esta aquí, ainda sona ben. Teño que prestarlle a Suso para que a escoite. Javier, que xa non se acordan deso. Aquí, non? Porque cantando se alegran que lindo, lindo los corazones. O grupo de amigos que tiñamos, pois a veces xuntábamos, facíamos unha pachanga, cantábamos de taberna, con un vaso de viño diante, que mellor se canta, non? A veces xa cantas demais. A peña era un grupo de amigos, fundouse unha peña aí, e a través de todos eses anos conocémonos tanto a cantar e demais que a donde vamos a facer calquer evento onde vayamos sempre salimos co cante, non é un día, é sempre de toda a vida. Antiguamente era indispensable ser da parroquia de Cans. Hoxe en día, pois xa non, como estamos máis mercados, xa poden ser do Porriño ou algún de Archos ou tal, que non pasa nada tampouco. A peña chamase Peña só un solteiro, porque cando se fundou a peña todos éramos matrimonios menos un era solteiro. Entón puxoselle a peña só un solteiro. Ninguna peña creo que sea capaz de aguantar 40 anos como aguantamos nós. É algo en este momento que eso xa debe estar en extinción. Non creo que exista, de verdad. Bueno, vamos a facer un trociño do hino da peña Solo un solteiro, e queremos dedicarlle ao fundador da letra, de Manolo Bugarín, que seguramente estará no ceo e nos estará escuitando. Vamos a dedicar para ti, Manolo. Fuencal nuestra parroquia, celebrando una cena, todos llenos de alegría, se fundó esta gran peña. Tiene magia y tiene encanto, tiene embrujo y simpatías, tiene hombres soberanos y también tiene sufridas. Bueno, pois teño por aquí unha cinta que encontrei de cando meu pai ensayaban co gaiteiro, pois gravamos unha vez que estaban aquí ensayando. Bueno, esta cinta está super gastada, moi estropeada, porque claro, humedade, estar tanto tempo engardado, xa non sabía nin por onde andaba, sabía que existía, pero non sabía. E busquei na encontrei-na, bueno, tan mala suerte que a puxen e me rompeu. Pero bueno, meu irmán levouna, arreglouna, e pegouna, e nada, vouche a poñer, vas a escutar que, hombre, non está moi clara porque realmente pasaron moitos anos, a cinta ten moitos anos, e aquí che presento os 4 ventos. Estes eran os 4 ventos da Cans, aquí tocábamos donde estuvemos tocando, tocaba meu pai, tocaba meu irmán, tocaba eu, acordeón, e era isto que salís. Cando a escoitei despois de tantos anos, non pude evitar chorar con unha cosita, a verdade é que si me poño a pensar ainda choro, pero bueno, vamos a controlarnos. Pero si moita emoción, si, porque isto era revivir todo aquel tempo, todos aqueles anos. Era bonito, isto era bonito. Estaba o acordeón, tal vez porque era un instrumento que había na casa, era un instrumento que empecé a collelo e por aí, como se ve que tiña aí un pequeno algo de afición, pois fun aprendendo.
La música significa mucho en la vida yo creo, de cada persona. A cousa que máis me traía a min era a música e o cine. Como o cine era máis caro que ir a unha festa, porque a festa non pagabas, pois gustaba a música. Eu a veces os domingos poñía o radio casé na ventana cando estaba o tempo, estaba por ali traballando, facendo algo, estaba escoitando música de cinta, porque me gustaba as cancións que había, non? Non sei, Nino Bravo. De día viviré pensando en tus sonrisas, de noche las estrellas me acompañan. La primera vez que bailé fue en las fiestas de Puente Areas y fue con una canción de Nino Bravo. El chico era canario, es que lo tengo, es que me recuerda mucho. Baila. Baila. Facía así unha moza, bailas, tocaba no ombro. Seguro que moitos se acordan que o toque este na espalda e despois algunhas miraban así de arriba abaixo, facíanche unha radiografía e total dicíanche, no. E o mellor tocaba no ombro ao revés. É dicir, se lle tocabas por que era para que ela girara, este miraba a cara por ser pequeno, por ser moi rapaz, non che bailaba. Pero se o collías ao contrario, se lle tocabas no ombrero ao contrario, o mellor soltabas a de compañía daba da media volta e agarrabas a ti, sin saber. Non podo esquecerte, terra terriña. Estaba esperando sempre polas baladas, claro, para bailar con ela. Para agarrarse. Para agarrarse, que agora é máis complicado. Isto é unha cinta de música de películas de cine, non? Pois que son, para min é unha cinta moi boa, porque hai unha orquesta que o sea, aquí non hai cante, que é solamente orquesta, e é precioso. A min isto levo oído tamén, pois moitísimas veces. Camarón de la Isla, foi unha música, foi un cantante que me encantou muchísimo, Paco de Lucía. Ay, como el agua, ay, como el agua. Pois escutábamos, se íbamos de festas, aquí na casa puñía a radio cassette, música pa diante a bailar un solo, xa se facía falta pola casa diante. Imagínate que cando íbamos, por exemplo, a Paleira, que íbamos a podar, e levábamos a radio casea, xa con pilas, lle poñíamos as pilas ali, escutábamos a cinta, eu e a señora, e algúns máis que escuitaban por aí. Os favoritos, a min gustábame moito cando as cancións de Camilo VI. Vivir así, hai que sacar as raíces es en vez de cantar. morir de amor. Non é solo cantar, Estando contigo vamos a morrer por traballar. Vivir así es morir de amor, por amor. Vivir así es morir de amor. Por amor tengo el alma herida. No quiero más vida que su vida, melancolía. Y esta, grandes éxitos de Aerolíneas Federales. No me beses en los labios, no me beses en los labios. No ves que me haces daño, tengo un calenturón que me duele un montón. A ver, toda clase de música me gusta, menos la heavy.